Reflejada en nuestra página web en la revista Autóctonas número 4. E agora, gustaríame lembrar o comenzo. Levamos 18 ovellas unha cuadra debaixo dunha casa e dous prados. Ahora estamos frente a unha gandería que é autosuficiente, é dicir, non compra nada de fora para poder mantenerse, só o gasoil. E por último, quixen deixar para o final o tema da familia, Nieves e Kiko, que tuveron dos fillos maravillosos, Iván e Jorge, que gracias ao seu esforzo, os pais dos seus pais e os seus ensinos convertéronse en dos hombres dignos dos seus pais. E outro punto moi importante é que seguen conservando as tradicións que se transmitiron de xeración en xeración, é dicir, por agora temos unha xeración máis que fará que non esquezamos e que fallan e que facían os nosos antepasados. Pero faltoume outra parte da familia moi importante, vital na vida de Nieves, a rama canina. Un bando se encarga do manexo do gando, outro de defender o rebaño. Os máis poderosos mastíns, que son os encargados de manter baixo control o depredador máis numeroso de Galicia, o lobo. E que tan agudo que de vez en cuando a Nieves, aunque ten unha estreita vigilancia, fai alguna escaramuza. E como parte da familia contan co seu cemiterio especial e secreto cos seus dolmen, onde descansan tras as longas xornadas de traballo que viviron cola familia. Quero dicir que traballar con Nieves é un privilexio, porque nela se aúnan dos aspectos importantísimos e que ahora mismo é moi difícil atopar: excelente traballadora e persoa. Penso que todos os premios recibidos son ben merecidos e que aínda quedan moitos máis por recibir, xa que é un claro exemplo de que a profesión de gandeira está á mesma altura que calquera profesión e, como non podía faltar nesta xornada, todo un exemplo rural de muller rural a seguir. E xa para terminar, vou utilizar palabras textual de Nieves para definir o que significa ovella galega, esquecéndome dos tecnicismos que utiliza o libro xenealóxico. A ovella galega, raza ovella galega, a mellor da comunidade, a que ten toda a vida tivo unha gran calidade. Adáptase a calquera clima da orografía galega, é rústica e vivaracha e faille favor á terra. Onde ti pastas, ovella, deixas o mato rastreiro, nin arde se fai calor, nin corre auga no inverno. Erva verde ou tamén seca, eres de moi bo comer, aínda que non pastes muto, sempre andas de bo ver. A beleza da túa cara e cóncavo teu perfil, cunha moña tan chusquiña, distíngueche entre mil. As patas telas delgadas e cun andar miudiño, eres branca como a neve e sen corvas no fuciño. Tamén hai algunha negra, da que estou ben orgullosa, cunha ala brillante e larga e coa cara ben fermosa. Ovella, miña ovelliña, ti que tes tanto poder, danos la para os abrigos e carne para comer. A la lisa e suaviña, boa de escarrapitar, rapábase coa tixeira e sinxela para fiar. Ovella, miña ovelliña, prolífica sen parecido, crías a 2 e 3 años e pásalos sen sentilo. Os teus olliños pequenos, pero belos como estrelas, o rabo longo e lanudo e pequenas as orellas. Ovella, oveña, ovelliña, modelo de perfección, a carne que ti produces xamás terá comparación. A túa pel posta nun bombo, a eficacia testifica cun sonido peculiar e o teu nome magnifica. Ovella, ovella galega, cun balido esclarecido, douche as gracias, miña amiga, por todo o ben merecido, recibido. María Nieves Fernández Vidureira. Repito, grazas, Neves, por todos estes anos e que sexan moitos máis. Unha aperta. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Silvia, pola túa intervención. Sinto terche apurado así, pero estuvo No, que moi ben, ya moitas gracias. Non sei se algunha persona quere facer algunha intervención, inda que vamos un pouquiño apretados, ao mellor o que podemos facer é dar paso ao seguinte e logo cando teñamos así un huequiño antes da pausa, pois igual podemos xuntar varias preguntas ás intervencións. Entonces, xa lle paso o testigo a Marián para que coordine a seguinte mesa de intervención. Ah, perdón, a Lucía, a Marián, a Marián tamén llo direi despois, pero Lucía, Lucía. Sí, hola, niña. Xa, bueno, xa, xa, da casa. Facer algo. Sí. No, no, déxelo. Senta, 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 senta. Coller a man reloxo. Espera, espera, que un vaso. Gracias. Bueno, non importa. Gracias. Ya está. Sí. Vale. Pero bueno, segundo, verdad? Ela primeiro, ela fala primeiro, despois. Sí, vamos a seguir esta orde, non? Venga, fai. Vale. A miña chuleta. Bueno, casi presento a Ángeles e despois te presento a ti, non? Moi ben. Para que non... Non te vexo. Gracias. Vale, vale. Ai, que se me empañan as gafas, chicos, este é un rollo. Vale, é que... Escóitase ben? Sí. Bueno, eu con este vozarrón Sí, eu tampouco teño non suelo ter problema. Bueno, pois vamos alá. Bo día a todas, a todos. Bueno, non vou a volver a repetir o contentas que estamos aquí e satisfeitas de ter conseguido organizar esta xornada e ter congregado a tantas mulleres interesantes en torno á nosa querida Nieves, que desperta amor e admiración por donde queira que pase e non me vou a estender máis. Vou a presentar as mulleres que nos acompañan nesta mesa. En primeiro lugar vai a falar María Ángeles Sallé Alonso. Ela defínese como española panameña emigrante e é doutora en Ciencias Sociais pola Universidade de Valencia, para alén de outros títulos. É unha muller polifacética, polo que eu vin no seu currículum, que non vou a contar por extenso, porque entón perderíamos aquí un tempo precioso para escoitala a ela pero ela ten vasta experiencia en varios dominios. Un deles, a planificación, xestión e evaluación de políticas de desenvolvimento, e mudanza socioeconómica e tecnolóxica, tanto no Estado español como en América Latina. Ten sido durante moitos anos consultora de organismos internacionais, algúns deles como ONU Mulleres ou o PNUD, a Organización Internacional do Traballo, CEPAL ou o Fondo Social Europeo. Ten desempeñado multitude de cargos públicos, entre os que eu destaco o seu traballo no Instituto das Mulleres nos anos 80, Instituto de la Mujer nos anos 80, foi coordinadora daquela experiencia pioneira NAU de oportunidades para as mulleres e foi tamén nos anos 90 asesora do Ministerio de Asuntos Sociais. Ten unha outra vertente que eu quero destacar como divulgadora e promotora cultural, e dentro deste ámbito pois, impulsou a red de artistas estranxeiros en España entre dos orillas. Ten publicacións, ten organizado foros, festivais, en fin, unha persoa con, ou unha muller con unha ampla experiencia. A súa intervención titúlase Leccións aprendidas en proxectos de emprendemento rural e indíxena liderado por mulleres en Panamá. Bueno, en América Latina. Bueno, en América Latina. Pásolle a palabra e despois pasarei a presentar a nosa outra convidada. Bueno, muchas gracias. La verdad es que me siento muy honrada de poder participar en un evento como este, entre otras cosas porque yo soy hija de la emigración y aunque procedo de padres vascos, mi socialización migrante en Panamá ha estado siempre de la mano de la comunidad gallega. Entonces, cuando vengo a Galicia me siento realmente como en casa. Y además, quiero agradecer también al Concello, a María José, que es la que me ha liado, porque participar de un homenaje a una mujer, como ya estoy viendo, tan extraordinaria como Nieves, la verdad es que me hace sentirme mucho más satisfecha y contenta todavía. Así que la oportunidad de conocer estas historias de vida que están siempre invisibilizadas, como muchas historias de mujeres que sostienen el mundo, pero que no son suficientemente visibles, siempre es un placer y una responsabilidad, creo que, de las políticas de igualdad. Bueno, Yo lo primero voy a contaros un poquito sobre quiénes son las mujeres y las emprendedoras indígenas de América Latina y luego más específicamente de Panamá. Lo primero es deciros que alrededor de 28 millones de hombres y 26 millones de mujeres son la población indígena de América Latina y del Caribe. Estamos hablando, imaginaros, de 522 pueblos indígenas que hablan 420 lenguas distintas. Y eso da una enorme diversidad. Incluso encerrar a la población indígena en un solo paraguas es muy complicado. Hay países donde la proporción puede ser entre el 5 o 10%, otros países como Bolivia, como Guatemala, es una población mayoritaria. En el caso concreto de Panamá, son alrededor del 12% de la población, 7 pueblos distribuidos en 12 territorios y la mitad de la población fuera de los mismos. En general se trata de una población más joven que el resto, con superiores tasas de fecundidad, las mujeres indígenas tienen más hijos que las no indígenas, con una inferior esperanza de vida, elevadísimas tasas de embarazo adolescente, eso marca mucho la cartografía de oportunidades de las mujeres indígenas, y siempre la mujer está en el centro de la familia y la comunidad con muy pocos apoyos, porque estamos hablando de entornos sumamente pobres y en general aislados, ¿no? Las mujeres indígenas tienen un papel muy importante en el sector primario, primero en la economía familiar de subsistencia, pero también hay un desplazamiento como asalariadas en sectores de agroexportación, como café, cacao, banano, donde trabajan como asalariadas pero con menos recursos. Y luego hay una cosa muy importante, tienen un papel fundamental en la defensa medioambiental y la lucha contra el cambio climático. Eso se ha visto mucho, además, en el tiempo de pandemia. Ellas se han mantenido fieles a la tierra. Para las mujeres indígenas, la tierra es sagrada, y, por lo tanto, hay que cuidarla. Está muy vinculada a su acervo cultural. De hecho, ellas hablan muchas veces que no hay que poner un granito de arena, sino un granito de maíz. Y toda su cultura, su acervo cultural vinculada a ello se transmite oralmente. Hay un espíritu comunitario que impregna toda la vida social. Hay una relevancia muy importante de la actividad artesanal, entendida como expresión espiritual y económica que atraviesa todas las culturas y pueblos, un reconocimiento de las personas de más edad que no se da en otras culturas. Y luego también tenemos situación de migración a las ciudades, donde suelen trabajar muchas veces en sectores como el servicio doméstico. Menos oportunidades de acceso a la educación, a pesar de que le dan mucha importancia a la educación. Las madres, su empeño siempre es que sus hijas estudien, y realmente hay que reconocer que están en la base de la pirámide, porque hay una discriminación tanto étnica como de género muy fuerte en el caso de las indígenas. Fijaros, por ejemplo, que en Panamá las mujeres no indígenas en un 67% tienen sus ingresos a través de contratos laborales en el sector público-privado, y las indígenas solamente un 6%, con lo cual las alternativas muchas veces están vinculadas al trabajo por cuenta propia. Decir en todo caso que cuando hablamos de emprendimiento indígena en América Latina o en Panamá, estamos hablando de entornos donde no existen prácticamente políticas de desarrollo económico. Las políticas de desarrollo en los pueblos indígenas están vinculadas a lo territorial, son políticas territoriales, no tanto poblacionales, y cuando son poblacionales están relacionadas con la asistencia social, pero no con el impulso económico. Y eso, por supuesto, marca mucho también las oportunidades, ¿no? Por lo tanto, la mayor parte de las experiencias de emprendimiento existentes en los territorios son informales, y todas las barreras que tienen las mujeres para emprender, de carácter financiero, de producción o de comercialización, se multiplican en los sectores donde ellas participan, que básicamente son la agricultura, la artesanía y Y el turismo, aunque el turismo de manera muy básico, ¿no? Por supuesto, el aislamiento de sus territorios dificulta mucho la comercialización y el llevar, digamos, insumos a los territorios, ¿no? También ellas expresan dificultades de educación financiera. Las finanzas son como un pequeño gran saco, más bien pequeño, donde se mezclan los gastos personales con los gastos de la empresa, es, digamos, un totum revolutum, y es complicado, ahora lo veremos, acceder a financiación externa, también, entre otras cosas, por la estructura de propiedad de la tierra, que es comunitaria. No se puede solicitar, por ejemplo, avales que partan de la propiedad de la tierra, ¿no? Y luego ellas siempre se quejan de lo estereotipadas que están. Las mujeres indígenas, incluso en sus propios países, se viven como un único grupo, sin reconocer singularidad, ¿no? Se las percibe como un todo, asociándolas de forma exclusiva a la miseria, la ignorancia, la incapacidad de agencia y la sumisión. Y realmente no se las reconoce en su resiliencia y sabiduría. Yo puedo decir por experiencia los enormes aprendizajes que he tenido a cargo de mujeres indígenas, ¿no? Y su conciencia de valor de los recursos de sus territorios y su conciencia también de la responsabilidad con las otras personas, ¿no? He tenido una experiencia reciente muy interesante de colaborar en un plan de empoderamiento económico de mujeres indígenas en Panamá, que se está ahora elaborando de la mano de la Comisión Asesora, el Comité Asesor de Mujeres Indígenas de Panamá, que reúnen líderes de los 12 territorios. Y realmente lo que ellas piden no se diferencia mucho de lo que necesitan mujeres que emprenden en otros entornos. Por ejemplo, para ellas es muy importante la digitalización y sobre todo después de la pandemia COVID, ellas, y no estamos hablando de drones y tal, ojalá, estamos hablando de, para poderse conectar, subirse una montaña para tener conexión, pagar prácticamente lo que tienes por una tarjeta telefónica, aprender de oído cómo entras en Zoom para poder participar en una reunión. Y eso ellas lo están haciendo con un sacrificio impresionante, pero son conscientes de que si ellas quieren prosperar, por ejemplo, la tecnología es muy importante y, sin embargo, no se asocia la tecnología a las mujeres indígenas, porque hay un estereotipo muy fuerte al respecto. Yo os voy a decir muy rápidamente algunas lecciones aprendidas y buenas prácticas que hemos analizado en proyectos de capacitación productiva para el emprendimiento de mujeres indígenas, centrado en América Latina, pero también recogiendo experiencias de otros entornos como Australia y Canadá, donde verdaderamente tienen políticas indígenas mucho más potentes. Analizamos 22 iniciativas, 3 guías y también bibliografía especializada, y podemos resumir esas lecciones en los siguientes puntos. Primero, hay que comprender e integrar las realidades diferenciales del mundo indígena en relación al emprendimiento, porque las empresas de propiedad indígena están insertas en un contexto cultural diferente, moldeado por el conocimiento tradicional y conectado con los recursos naturales. Y ese marco de derechos, formas sociales y contexto territorial que articulan la vida económica, ya os digo, sin que haya políticas de desarrollo económico, al final representa el activo y el límite de los emprendimientos indígenas en general, ¿no? La tendencia al comunitarismo frente a una cultura del emprendimiento centrada en el individuo, sus cosmovisiones que tienen uno de sus principales ejes, la conexión con la tierra, y eso marca oportunidades y límites. Y lo que os decía, que uno de esos límites se refiere a la propiedad de la tierra, al no existir un sistema de titulación que permita la capitalización de ese recurso y que le hace menos proclives para acceder al crédito, ¿no? Hay una distinción, la OCDE hace una distinción entre emprendimiento indígena, para referirse a empresas comerciales y privadas, y empresas basadas en la comunidad. Que son la mayoría, por otra parte, y sobre todo donde están las mujeres y donde se privilegian, digamos, los propósitos sociales, ¿no? La geografía es determinante para el emprendimiento indígena, como os decía, tanto da forma a los recursos y a los mercados disponibles, en general generando ingresos inferiores, ¿no? El segundo punto que os quiero decir es que también hay una confrontación importante y compleja entre igualdad y diversidad cultural. Cuando se plantean programas de emprendimiento con enfoque de derechos y empoderamiento de las mujeres, es muchas veces muy disruptivo respecto a esas culturas tradicionales, porque de alguna manera interpela nociones y prácticas que subordinan a las mujeres al poder masculino y refuerzan los roles de género, tanto en la familia como en la comunidad. Y eso genera, indudablemente, el emprendimiento es una política de empoderamiento, y siempre hay permanentes tensiones, ¿no? A las mujeres y sobre todo a las indígenas se las visualiza exclusivamente como agentes de bienestar social, arraigadas de la comunidad y alejadas de cualquier objetivo de beneficio individual. Y en ese sentido lo que hemos aprendido es que hay que huir de la dicotomía fácil individuo-comunidad, beneficio económico, valor social o derechos individuales y derechos colectivos. Pero esas disonancias hay que contemplarlas en los programas, hay que pactar con el entorno y sobre todo hay que poner a ellas como protagonistas de ese diálogo con las culturas comunitarias, y con las familias, porque ellas son quienes mejor conocen sus necesidades, límites, oportunidades y deseos, ¿no? El tercer punto es que se necesita un enfoque integral y la toma en consideración de todos los factores del entorno, tanto en contenidos como en procesos. Ellas plantean que hacer un taller de emprendimiento de una semana no sirve. De hecho, lo llaman capacitionitis. Y dicen, oye, es que ya está bien, nosotras lo que necesitamos es un itinerario permanente de capacidades técnicas, de capacidades digitales, de desarrollo personal, de educación financiera, de igualdad, y necesitamos que esos sean procesos constantes que además vinculen la formación con las mentorías y con el apoyo financiero. Si no hay esa integralidad, es muy difícil, si no hay esa perspectiva holística, es muy difícil que sus proyectos salgan adelante. Y esa integralidad, como os decía, también tiene que ver con cómo manejar, digamos, el entorno, pero también el ciclo de vida del negocio, crearlo, formalizarlo, consolidarlo, hacerlo crecer, ¿no? El cuarto punto es que, evidentemente, tiene que haber, y los programas que mejor funcionan son los que aprovechan las sinergias y coordinación entre entidades y recursos estratégicos, ¿no? Y normalmente lo más normal es que las instituciones cada una trabaje en islas, ¿no? Y ese es otro de los temas. Cuando no se trabaja en islas, y tenemos identificadas experiencias en la región, cuando se combina el trabajo de una institución con otra, cuando se recoge, digamos, todo el ciclo de un proyecto emprendedor, incluyendo también el llegar a los mercados, como pasa, por ejemplo, con la Escuela Maya de Negocios, que combina un poco todas las vertientes, el resultado no tiene nada que ver, ¿no? Otro punto es la gobernanza de los emprendimientos, sobre todo cuando muchos de ellos son colectivos y si no pones el acento en cómo se gobierna un emprendimiento colectivo, cómo se dotan de estructuras desde el principio para que esas iniciativas puedan funcionar, pues también los programas caen, ¿no? Facilitar y propiciar a plataformas de comercialización, acceso, asesoramiento y apoyo comercial es fundamental. Fijaros, por ejemplo, las mujeres indígenas tienen en las artesanías, a pesar de que ellas se quedan en el ciclo básico, que es la producción de la materia prima y la comercialización en pequeños espacios informales. Sin embargo, luego te encuentras a gente de otros países que se apropia de esa creatividad Y genera proyectos potentes que comercializa, poniéndoles diseño y poniendo otros circuitos comerciales, incluso poniéndole el label de autenticidad o de etnicidad. Y sin embargo es sistemático que ellas no se apropien del valor de sus proyectos, también porque no acceden a recursos y plataformas de comercialización. Hay proyectos, sobre todo en México, en Guatemala, que se centran mucho en generar ese tipo de plataformas para poder conectar los nuevos negocios con el mercado, ¿no? Incluso lo hay, por ejemplo, en sectores específicos como el café, que permite la generación de proyectos de micropatrocinio para apoyar esos emprendimientos. El tema de micropatrocinio, vinculado a la fuerza que puede tener Internet para una comercialización, tanto en la artesanía como en los pequeños proyectos agrícolas, como también el turismo, pueden generar una transformación muy importante, y allí donde se hace eso está sucediendo, ¿no? Vinculado, por supuesto, a una marca y a visibilidad. Otra lección tiene que ver con la protección y promoción de los emprendimientos femeninos con identidad cultural. Ahí yo os estaba escuchando y digo, qué maravilloso sería que en toda esa labor de rescate, para empezar, de ese acervo cultural impresionante que tienen las comunidades indígenas y que se transmiten oralmente a través de sus mujeres, que son, digamos, las preservadoras de ese patrimonio intangible, lo mucho que tendrían que aprender y compartir, porque realmente el patrimonio cultural de los pueblos indígenas y de las mujeres indígenas es bárbaro, pero hay una pérdida notable por el retroceso en la práctica del idioma y la falta de involucración de las nuevas generaciones. Y ahí no hay una estrategia, en pocos países la hay, desde luego en Panamá no la hay, que centre el desarrollo en la rescate, preservación y puesta en valor de esos recursos únicos que tienen que ver con esas culturas, ¿no? Y eso también pasa, por ejemplo, con el tema del turismo cultural, y pasa, obviamente, como os decía, con el tema de las artesanías, ¿no? Luego hay otra lección aprendida que tiene que ver con la innovación, puesta en las oportunidades y rompiendo dicotomías entre unos emprendimientos y otros. Hay algo que pasa en general al emprendimiento femenino y masculino y pasa también aquí, y es que hay una visión del emprendimiento en compartimentos estancos, ¿no? Es o el social o el económico, o el rural o el urbano, o el que está orientado al propósito o el que se orienta al lucro. Los que están cerrados en sí mismos como indígena rural o abiertos a otras realidades, es decir, globales. Los que son de necesidad u oportunidad, de relación o de transacción, artesanales o tecnológicos, de tradición o de innovación, colectivos o individuales, centrados en la sostenibilidad o centrados en la disrupción, en el sujeto o en el objeto, que crecen paso a paso o que crecen como el rayo, para pobres o para ricos. Y en esa visión totalmente sesgada y compartimentada del emprendimiento, en general, la diversidad de las emprendedoras, como Nieves, que es una gran emprendedora, que es fotógrafa, pero que a la vez está allí, va y escribe, y lo social y lo económico están siempre vinculados. Eso no está en lo que es la narrativa del emprendimiento. ¿Y qué es lo que pasa? Y sobre todo en el caso de las mujeres indígenas. Por una parte, se valora un tipo de emprendimiento, que suele ser el masculino, nunca el que está orientado a lo social o a lo colectivo, o que mezcla lo colectivo y lo individual, o lo social con lo económico, que crece más despacio. Por ejemplo, los emprendimientos femeninos son sostenibles, y eso está muy demostrado, son mucho más sostenibles y son menos disruptivos, pero aquí lo que cuenta es la disrupción a la hora de apoyar los emprendimientos. Por lo tanto, Se valora, digamos, lo segundo y no lo primero. El prototipo del buen emprendedor, desde luego, no es rural, no es femenino, no es indígena. Y luego se encasilla a las mujeres, y más aún a las rurales y ni siquiera a las indígenas, en un tipo de emprendimiento en el que no se invierta en innovación o tecnología. Y eso es absolutamente crucial. Bueno, hay varios ejemplos de este enfoque. Termino diciendo que otra lección tiene que ver con incorporar en estos programas recursos y servicios de apoyo a la movilidad, al cuidado. Mujeres con muchos descendientes necesitan estructuras de cuidado para poder participar y conectividad. Por supuesto, difusión y comunicación. La visibilidad es clave para las mujeres rurales, es clave para las mujeres indígenas, incluso para ser conocidas en su diversidad. La creación de redes y participación en cadenas de valor, ese es un tema. Los emprendimientos no pueden quedarse solamente abajo, tienen que crecer, tienen que participar en cadenas productivas y eso es de alguna manera lo que ellas reclaman continuamente, pero en esta dicotomía se entiende, y es lo que están tratando de romper, que un emprendimiento femenino y además indígena en una tierra pobre tiene que ser de bajo perfil y no puede ser un emprendimiento para crecer, ¿no? Y ese es uno de los temas en los que se está trabajando de la mano de las propias mujeres para tratar de combatir. Ojalá se pudiera hacer un gran puente entre emprendedoras rurales gallegas, emprendedoras rurales indígenas panameñas, porque seguro que sería de mucha utilidad social, de proyección económica y, desde luego, fuente de muchísima innovación. Muchísimas gracias. Moitas gracias, Ángeles. Moi bos comentarios. Non me resisto a facer un comentario. Ángeles falou da apropiación da artesanía indíxena. Bueno, temos un caso aquí con Nieves, que supoño se vai a comentar despois. Dolce e Gabbana, os famosos da moda, foron copiar o patrimonio que é do pobo, bueno, da zona do Bolo, de unha serie de traxes do antroido, do carnaval. E a raíz de eso, Nieves creou unha colección que veremos á tarde, que é de Bole a Galvana, no? Ou Douche a Galvana, Douche a Galvana, moi interesante, non me resistín a comentar, porque cando estabas a falar mesmo me veo aí o plin. Ben, moitas gracias, moi interesante. Vou a pasar a presentar a outra compañeira de mesa, a Ana Cabana Iglesia, que é doutora en Historia e é profesora titular na área de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela, no campus de Lugo. Ela fai parte do colectivo Histagra, un colectivo moi importante a nivel galego e non só, do estudio da historia rural contemporánea. Ela ten feito moitas achegas no campo das actitudes sociais, da conflitividade, tanto na época do franquismo como na transición, e ten últimamente traballado máis sobre a historia rural desde unha perspectiva de xénero. De feito, no ano 2019 ganou o premio da USC á introdución da perspectiva de xénero nas aulas, que é algo moi necesario. Comentar unha das súas últimas publicacións, moi recente, deste ano, é un monográfico con Teresa María Ortega, que é da Universidade de Granada, co título Haberlas haylas, campesinas en la historia de la España del siglo XX. Digamos que supoño que é unha obra colectiva, que visibiliza a mulleres como Nieves, como tantas outras que estades por aquí. Ana Cabana vainos facer unha intervención con un título super suxerente, que é Saias, Toxos e Piñeiros, o monte e o forestal galego en clave de xénero. Ben, gracias. Todo teu. Non sei como se acenden. Están encendidos. Ah, perfecto, non hai que tocar. Pois moi bos días a... Ah, sí. Bos días, bueno, teño moito chorro de voz, non? Os meus alumnos sempre mo botan en cara, non permito dormir debido ao que berro. Entón non creo que teñades problemas. Bueno, quería dar como é protocolario e sincero ao mesmo tempo neste caso, as grazas ao Consello de Cultura Galega por terme invitado, especificamente ao Centro de Documentación de Igualdade e Feminismos do Consello, no? Faime especial ilusión estar aquí de formar parte deste proxecto que é de Pioneiras e Andainas, no? Que botaron a andar xa no 2009, vai pola edición número 15 e por fin tocou para unha muller rural, e unha muller rural que está claro que o merece e é de xustiza xa solo porque oímos pola mañá e o que nos queda de día por oír, como é Nieves Fernández Bidueira, non? Unha Nieves Fernández Bidueira a que eu tomei sin preguntar algunha das súas fotografías para facer que non só o título, que agradezo como suxerente, senón a presentación fora igualmente suxerente. Todo mérito dela, porque son as súas fotografías. Así que moitas gracias xa por este aquí. Vamos falar. Vou falar do monte galego, porque como sabedes, no, históricamente, que a miña mirada sempre é histórica, o monte veciñal foi o lugar maioritario donde pastaban ovellas, cabras e o gando galego, non? Entonces permitiume ligar a figura de Nieves como pastora, non? Con este gando e coa superficie forestal hoxe, co monte veciñal en común. E ver, efectivamente, miralo desde unha perspectiva novedosa, que é en clave de xénero. Non sei o que salirá, pero aí vamos. Temos a idea, bueno, unha cousa que me interesa desta pequena faladoiro que vos vou dar, é a idea de que históricamente hai todos uns procesos que fan que os espacios e as labores se convirtan en masculinas ou en femeninas. Feminízanse ou masculinízanse segundo o contexto histórico, non? Según a sociedade, non? E paréceme moi interesante ver, por eso vou tratar, hasta que punto se masculinizou o monte veciñal galego. Igual que se masculinizou a labor de Nieves, o pastoreo. Temos moita información histórica sobre o pastoreo, non tanta en Galicia como quixéramos, non? Pero sí a nivel internacional, que nos fala de que históricamente o pastoreo, se non era cousa de mulleres, sí que tiña unha alta presencia de mulleres. E vamos a algo irrefutable, como sabedes, como é a Biblia, non? Aí, isto xa non hai. En dous pasaxes que eu atopara, seguro hai máis daqueles expertos nas escrituras que non son eu, encontrei dúas pasaxes que falan claramente que integran a muller como pastora. A primeira está na Xénese, no? No Xénese, nese libro tan bueno, aí, ese libro, que falan dun pastor, dun dono de rabaño que tiña sete fillas, e que esas sete fillas cuidan o ganado, danlle de beber, falan do coidado do ganado, non falan, non, desa opción, desa acepción da palabra pastora, non? Pero xa directamente no Cantar dos Cantares fan falar a un pastor e a unha pastora, a dous namorados, e pregúntalle á rapaza onde vas estar co ganado, que hai moitos rabaños e ao mellor me perdo. E el dícelle, guapa, non te perdas Trae o teu rabaño xunto do meu, ao lado da cabaña dos pastores. Isto vén a decir que a figura femenina non era allea ao pastoreo, xa nese tempo ahistórico como é o tempo bíblico, non? Pero corrido o tempo, nunca sei a que darlle, e xa moi contemporánea, hai un dito popular castelán que dice: cásate con un pastor y te llamaré pastora, y te llamarán pastora, cásate con un doctor y te llamarán señora. O dito ten moito, como todos os bos ditos populares, e por eso quedan, ten moito de crítica social, no? Ao clasismo, evidente, pero tamén ten moito de lectura femenina. As mulleres xa non eran pastoras, eran a muller do pastor. Por tanto, nun tempo histórico, no? Nunha evolución histórica, as mulleres perderon esa presencia cotiá, se non protagonismo, como pastoras, como coidadoras de gando, normalmente lanar e caprino, pero non só, non? Casos históricos temos moitos, e un dos maiores conocidos é os rabaños por excelencia, os da Mesta, el honrado Consejo de la Mesta, como seguramente lle sona, no? Foi unha creación dos reis católicos que vai durar hasta o XIX, é dicir, ten unha prolongación histórica moi grande, no? E apenas hai figuras femeninas nos pastores. Eses son homes os que levan polas cañadas reais o ganado dos pastos de inverno aos pastos de verán. Xa non hai esa presencia femenina nese momento, xa que vai, como digo, moi amplia da historia de España, xa non están presentes as mulleres pastoras. Masculinizouse, por tanto, o traballo de pastor. E masculinizouse hasta os nosos días. Pero nos nosos días, certamente, hai todo un movimento de presencia, de reivindicación da presencia de mulleres no pastoreo, no? A prensa é unha maneira de seguilo, hai moitas noticias, eu trouxen simplemente algunha que van aparecendo nestes, xa digo, nestes últimos anos, a partir do 19, que ten que ver con mulleres que insisten en que non son mulleres de pastor, elas son pastoras. Son mulleres que xa xogan, digamos, noutra lóxica, que é a lóxica neorrural, normalmente. Mulleres que puideron ter unha relación co rural, puideron ter nacido no rural, pero non teñen por qué. Hai mulleres que naceron nas cidades, que se formaron nas cidades, que traballaron no que hoxe teríamos na cabeza como traballos socialmente moi aceptados, con un prestixioso soldo e demás, pero que nun momento das súas vidas decidiron que esa fórmula de vida non tiña moito sentido e que elas o que querían era ou ben un retorno aos seus lugares de nacemento no rural ou unha ida a un lugar que non conocían como era o rural, non? Estas pastoras empezaron a ter, como digo, moita presencia nos medios, eso ten moito que ver con algo. Primeiro, que eran excepción. Se foran homes non estarían porque, como digo, masculinizárase a tarefa do pastoreo, non? Pero empezan a ter moita presencia nos medios e, aparte de ser neorrurais, teñen unha perspectiva distinta que Nieves seguro comparte, que é a idea de ter moita presencia nos medios, como ela ten, non? Son mulleres que se dan a conocer, que poñen en valor o que son, que están orgullosas do que son, que os discursos estarían na lóxica do ecofeminismo, se se quere, no? É de outra maneira de entender moitas cousas, desde as maternidades hasta a feminidade, hasta a relación cos recursos, no? Que cambiaron absolutamente o chip, digamos así, do que podía ser históricamente ser unha pastora, no? Sin duda, donde máis se concentran estas pastoras e donde máis visibilidade teñen é en Cataluña. E esa visibilidade veu dada tanto por o uso das redes sociais como pola asociación, o asociacionismo que é fundamental. Tuvemos esa primeira conferencia do importante que son estas asociacións que hai detrás da ovella galega, da recuperación da ovella galega, e moitas outras de sindicación do mundo rural. Elas teñen as ramaderes de Cataluña, que ao mellor hasta sí que lles sona, non? Que lles dan moitísima presencia, como digo, nos medios. E non só iso, senón que son mulleres que van ou pretenden poñer en valor a súa tarefa, o seu traballo, da maneira que a sociedade actual, posmoderna, capitalista, todos os pos líquidas, vamos a Bauman, lo que se quiera, ten detrás, que é a formación. Estamos afeitos a prestixiar unha labor, non por si mesma, senón por moitas outras cousas. E unha das maneiras de prestixiar, unha das vías, é pola formación. E estas pastoras, moitas pastoras en España, acaban de formaron a Escuela de Pastoras, que algunha comunidade autónoma está detrás, que se van e clican no Escuela de Pastoras, é igual que facer unha formación profesional ou unha carreira. Hai materias, número de horas, prácticas, no? Que lles axuda certamente a pór en valor o que elas son. É un traballo, e ese traballo necesita formación, necesita saberes. Se non nos puidemos conseguir, porque non estuvemos no medio rural, non fomos a línea directa, non somos fillas de pastores, ou na nosa comunidade non había pastores que, os que puider, dos que aprender a aprender con experiencia, vamos ir a unha escola, vamos ter formación. Dito isto das pastoras, enlazo ahora cun xiro un pouco monumental de voltereta, co do monte veciñal. No, sabemos moito do monte veciñal. Puñe aí algunhas obras que teñen que ver co traballo no que eu me movo, que é a historia, pero poderíamos poñer outros tantos nomes de xente que desde a economía, Fernández Leiceaga, López Iglesias, desde o ambiental, Lage Picos, desde a cultura, dicen, hai moita información sobre o que pasou co monte veciñal galego. E, por sorte, hai moitos historiadores que dedicaron unha parte ou boa parte da súa produción investigadora a coñecer moi detidamente o monte veciñal galego, non? En estas obras o que nos axudan a ter unha perspectiva dese proceso que pasou no monte veciñal. O monte veciñal era o que Abel Buier, ese enorme xeógrafo impagable que veu a Galicia anos e anos para estudiar a nosa estructura agraria, aínda ten unha obra insuperable como é la Galís, no? Galicia, que en 2000 foi traducida pola Xunta de Galicia ao galego. Nesa obra fala moi claro do que é o monte veciñal, é o soporte agrario dese espacio que se utiliza dunha maneira que se denomina agrosilvopastoral, un aproveitamento que integra levar o ganado, que integra aproveitar o toxo, que integra aproveitar os produtos do monte, que integra tamén cultivar cereal nese monte, non? Pasamos ao monte que temos hoxe, que é un monte repoboado, un monte con unha única vocación, a forestal. Ese paso témolo moi ben estudiado, temos visto como se iniciou no 19 cunha legislación, pero no 19 quedou neso, en papel, pero coa chegada do franquismo, Acometéndose a esta legislación, convertiu os montes veciñales en montes públicos, en montes dos concellos, e iniciou unha política obrigatoria de repoblación. Temos estudiado como as comunidades non permaneceron impertérritas ante ese usurpación total dos seus bens, no? E esa vocación ao tema, senón que ofreceron moita conflictividade, protestaron das diferentes maneiras que se puido, estamos falando dos anos 40, 50, donde protestar tiña unha connotación moi dura, pensemos que son o franquismo se define por algo é a represión de todo aquilo que atacara os seus principios, no? Eso témolo moi visto, vale? Moi estudiado, moi visto no, moito falta, pero está moi estudiado, podemos dar conta deso. E as mulleres que é nesto? Esa é a pregunta que cabería facerse. E hai moi pouco sobre as mulleres e o monte veciñal, moi pouco, non? Eu señalaría dúas obras, unha é dunha compañeira nosa de historia, Araceli Freire Cedeira, que escribiu un libro que titulou O monte é noso, no que fai específico, presta interés a como as mulleres protestaron contra a repoboación forestal, das diferentes maneiras, non? E outro libro no que tuve a honra de participar é Árbores que non arden, un proxecto e a edición de Batefogo, que é un proxecto de educación ambiental que entre outros leva Miguel Pardellas, non? E que nos animou a varias mulleres de diferentes ámbitos, hai enxeñeiras, hai poetas, hai historiadoras, neste caso eu, hai moita xente, moitas mulleres que participamos nese libro para ver unha relación moi importante do monte veciñal, que é os incendios e as mulleres. Sacados estes achegamentos, sabemos moi pouco realmente da posición das mulleres galegas e o seu monte veciñal nesta mudanza, como falo, de transición, de ser un espacio agrosilvopastoral ao que temos hoxe, un espacio forestal. Moi pouco. Ai, non sei se se ve moi ben. Recoméndolles moi vivamente que revisen se xa viron, que vexan se non viron nunca, O monte é noso. O monte é noso é o título dun documental que despois Araceli colleu prestado para o seu libro. É un documental feito no 78 por Llorenç Soler, no? Un catalán que veu aquí e se quedou moi impactado co asunto dos montes veciñais, no? Polo extraño que lle parecía. E inicia este documental cunha muller maravillosa, da que non sei o nome, xa me gustaría, que é de Santa María de Xeve, no concello de Pontevedra, do lugar... Ai, ahora fóiseme. Ten un lugar, Fontán, do lugar de Fontán. Esta muller está enlutada, está co seu pano negro na cabeza, está sentada e está cunha vara. E no minuto que ela ten ese documental, está todo. Está todo. Ela comenta como levaba o gando, cando era pequena, do seu lugar, e que no seu lugar había tres rabaños. Había tres rabaños que subían ao monte veciñal, alí se xuntaban e alí pacían. E despois dice, ela veu o franquismo. E co franquismo seguimos facendo isto, pero xa nos multaban. E xa non podíamos usar o noso monte, no? E ao final o que conta é como ese monte ahora cheo de eucaliptos xa non lle dice nada, non é nada para ela. Vemos exactamente os tres momentos que calquera muller galega podería suscribir nas voces maravillosas desta muller. Acabo casi rápido. Pero falar un pouco, eu creo que púxenlle un nome que é Saias presentes dende a desigualdade. O monte veciñal, como a maior parte dos espacios agrarios galegos e do mundo, históricamente, non son espacios de igualdade para as mulleres. As mulleres están, neste caso, pero están en desigualdade nese monte de aproveitamento agrosilvopastoral, no monte histórico, no monte, se fóramos antropólogas, quizá no, tradicional, pero pa unha historiadora no, tradicional non nos vale, no? Nestes espazos rurais, as mulleres e os homes non van en igualdad, e non fan as mesmas cousas, e non están en igualdad como non estaban na sociedade rural nin nas terras de labor, no? As mulleres estaban na axuda, non nas axudas de intercambio de casas, senón na axuda. Sempre se levaba unha muller que moitas veces, coa presencia de home e coa dirección do home, iba facendo moitas das labores, non? E tamén estaban nesas cousas que Lourdes Méndez, unha gran antropóloga, tildou de cousas de mulleres, que era o que se entendía como pequeno, fora ou non fora pequeno. Tuvera importancia económica ou non, era connotado pola sociedade como o pequeno, ir a apañar as pinas. Ir a apañar as pinas pa moitas casas era unha entrada de cartos que despois se vendían moi importante. Dado que o facían as mulleres, dado que o facían moitas rapazas novas, connotábase como unha cosilla menor, cousa de mulleres. Quero dicir, unha cousa é que fora connotado así e outro que realmente nas economías e na sociedade non fora importante, non? E a parte desas axudas, non, que había para as gabelas do toxo, pois sempre había un home que tiraba polo gando e as mulleres colaboraban, non? Eso era a norma en moitas zonas, porque deso falaremos un pouco despois, agora xa. O mundo rural é moi diverso, e o que funciona na Mariña de Lugo non funciona na montaña de Ourense. O que funciona na Chaira, que é onde son eu de Lugo, non funciona para nada, eu que sei, na costa de Pontevedra. É dicir, os rurais son moitos e as mulleres, por idades, por a condición social, por tal, son moi diversas. Entón, falar de muller non ten sentido, a falar de mulleres, incluso rurais, aínda é difícil, non? Aparte desta labor de axuda están as excepcións. Todos seguro que tedes na cabeza excepcións. Mulleres que cavaron no monte, non? Mulleres que levaban a beceira, que estuvemos falando agora, xa non teño nin que explicar por sorte que son as beceiras, non? Mulleres que se poñían ao cargo dunha beceira. Son excepcións. Excepcións que socialmente podían ter ou non un custo. Hai moitas veces que socialmente se me hai necesidade. Eso xa lle lo resumo eu, era o home estaba na emigración, o home estaba enfermo, era unha muller viúva, había problemas de maus de homes varoniles, entonces non tiña un custo social para unha muller facerse cargo de tarefas que no resto da comunidade facía o home. Pero un elemento moi importante, neso Bina Aragual é unha muller que estudiou moito o monte e as comunidades agrarias e campesiñas da India, fala sempre de que o xénero se negocia. O que nunha comunidade fai unha muller, na outra pode ser un home. O que nunha casa fai unha muller pode negociarse dentro do ámbito do fogar e pode levalo un home, non? E aí están estas excepcións que todas podemos ter na cabeza e que non serviron pa crear modelo, que é o importante. Nunha comunidade era posible de 20 casas que dúas mulleres fixeran fronte a cavar no monte, seguían sendo unha excepción, aínda que numéricamente non supuxeran tampouco, non? Non, nunca chegaban a ser a norma, sempre eran a excepción, como digo. O pastoreo en Galicia en moitas zonas está en maus de mulleres. E en moitas zonas, cando non é profesional, é dicir, cando hai beceiras, que xa nos contaron as quendas, as roldas, ten diferente nombre según vaiamos por Galicia adiante pola montaña, no? Ten diferentes maneiras de chamar, pero funciona un pouco igual. As beceiras e tamén os pastores profesionais eu son pastor, eran cousas de homes, pero o pastoreo de gando da casa sí que podía ser levado a cabo por mulleres. Mulleres desde a nenez, non? Que iso tamén ten moito que ver. Nenos, nenas e mulleres, é dicir, valía calquera. Por iso deixaban ir ás mulleres normalmente moi novas. Eran mulleres solteiras, nenas, rapazas, as que iban co gando ao monte veciñal. Insisto que a xeralización sempre, en todo lugar, ten excepcións e ten distincións, non? Pero falamos así un pouco en xeral, non? Cando falamos de poñer en valor o traballo das mulleres neste monte, que era, insisto, o soporte da produción agrícola, falamos deste tipo de traballos, deste tipo de axudas e destas mulleres que facían o traballo que outros noutras casas facían os homes. Pero moi poucas veces nos fixamos en tarefas que son fundamentais, pero que se naturalizaron. Naturalizarse quere dicir, é moi femenino, é a idea de que como é traballo da muller, non ten valor, nin é nada, non é nin traballo. E nesto as mulleres tiñan moito peso, porque quen non recorda a súa nai, a súa tía, se xa temos unha edad, levando de comer aos homes que estaban cavando, non? Nas searas da zona da montaña luguesa ou en Viana do Bolo seguramente, non? Son mulleres que facían todo o traballo doméstico, que cuidaban as crianzas, ese traballo de cuidados, non? Que se asimilaba aos corpos femeninos, pero que ademais ían ao monte e facían ese traballo, un traballo que non se consideraba traballo, quen cansaba era el que cavaba, quen cansaba era o traballo masculino ou das mulleres que acometían o traballo masculino. Pero levar a comida a donde fora, polos quilómetros que houbera, costa arriba, costa abaixo, facerse cargo dos nenos á vez, e tal, eso non era traballo, eso estaba naturalizado como propio de las mujeres, e era igual facer a cama na casa que levar a comida. Está absolutamente desvalorizado como traballo. De feito, na historia oral, moitas veces que recuperamos testemuños, as mulleres, cando lles preguntas, pero entonces non ibas a non sei donde que che levaba mediodía levarlle a comida. Ah, bueno, eso tamén. Vén despois, non está valorizado nin social nin individualmente, non? Como dice Silvia Federici moitas veces, non? Pero o importante desto que quería falar é de que as mulleres están no monte. E as mulleres, aínda así, levando a comida, teñen un monte, neste monte, monte cheo de toxos, monte con ganado, monte cavado para cultivar o pan, un espacio de tránsito, de moverse, un espacio de sociabilidade, que se vamos a Lagarre, ela chámalle sororidade, no? Un lugar onde as mulleres falan, onde as mulleres conversan, onde as mulleres comparten saberes, igual que pasaba nos fiadoiros, igual que pasaban lavando a roupa, no? Un lugar donde as mulleres e o femenino tiñan acomodo. Un acomodo que perderon absolutamente ca repoblación forestal. A repoblación forestal sacou ás comunidades dos montes, tanto aos homes como ás mulleres. Puxo piñeiros. Puxo piñeiros e as comunidades quedaron fora. Pero unha vez se devolveu ese monte, nun proceso que vai empezar no 68, na lei do 80 e coa lei do 89, unha vez que se devolveu esa superficie xa forestal, xa nada agraria, senón claramente de vocación forestal ás comunidades, en democracia, cando a igualdade é manifiesta legalmente, as saias desaparecen do monte. Apenas hai mulleres donde se goberna a superficie forestal, na administración, na xestión. Apenas hai mulleres no traballo forestal, no traballo como talar maderistas, como a extinción dos incendios, apenas hai mulleres. E apenas hai mulleres nos ámbitos comunitarios de xestión e gobernanza deses veciños. Como saben, cando se devolveu o monte é obrigatorio ter un corpo directivo para xestionar e tamén unha asamblea, que podía ser perfectamente unha reunión como a hoxe, unha vez ao ano, reúnense comuneiros e comuneiras e falan do proxecto do seu monte para o ano que vén, ao que vamos dedicar, non sei cuánto. Apenas hai mulleres, en máis do 75% dos montes non hai mulleres nas comunidades, non hai mulleres nas directivas, apenas hai, e non hai mulleres maioritariamente nas asambleas, non acuden. Menos de 3.000 euros. Ta, ta, ta. Ah, sí, xa estaba. Na comunidade, non te preocupes. Na comunidade non van ás reunións, non? Quedou a idea de que vai un por casa. E a xefatura da casa, salvo, volvemos ás excepcións, viúvas, homes ausentes e tal, son dos homes. E iso apartou absolutamente de todos os ámbitos posibles ás mulleres do forestal, non? E iso quere dicir que efectivamente estamos falando de cifras, porque estamos falando de que os montes veciñal é un cuarto do territorio galego e estamos falando de que hai 2.800, 3.000, os datos da Xunta non son clarísimos e non importa, neste caso 3.000 comunidades nos que apenas hai mulleres nas directivas nin presencialidade nas asambleas. E que, por tanto, hai 700.000 hectáreas sobre as que as mulleres nada deciden, nin nada dicen, nin nada opinan en público, en alto e a conciencia. E o que nos axuda a saber, hai un traballo que eu tamén lle recomendaría, que de momento é só unha tese doutoral, pero estou segura que sacará moita publicación e que terá moito recorrido, que é o de Beatriz Rodríguez Morales, que é unha enxeñeira que estudiou donde eu dou clase na Escola Politécnica, e fixo unha tese sobre servicios ecosistémicos, e ela fala e proba, ela fixo un traballo arredor do Monte Xalo, que é un monte moi cercano á Coruña, creo que é o concello de Culleredo, se non me engaño ahora moito, e ela estudiou hasta chegar a unha conclusión de que non só neste sentido fan falta corpos femeninos nas asociacións e nas presidencias, senón que fai falta que os valores, as perspectivas, as subxectividades femeninas tamén se acheguen á gobernanza e ao traballo destes espacios, non? Porque efectivamente a percepción femenina é distinta. A construción social que se fai para as mulleres desde que nos nacemos, é o famoso mito, non?, de que non nacemos mulleres, senón que nos van facendo, esas construccións sociales están aí. Están aí para permitirnos ter perspectivas diferentes e que moi probablemente o acceso das mulleres á xestión destes montes faga que eses montes sexan algo distintos, moi distintos ou tremendamente distintos. Non o saberemos hasta que se probe. Entón, neste sentido, vai a esta charla como chamamento a ser como Nieves, non? A seguir o exemplo, a ser pioneira, a ser loitadora e a non abandonar por estar dedicado ao sector primario, benditos, no?, cousas, a multiplicidade que un ser humano é. Unha muller que é poeta, unha muller que é artesá, unha muller que é moitas cousas, pero que tamén é pastora, que o mundo rural non evita esa realidade de que as mulleres poidan ser o que queiran. Graciñas. Moitas grazas. Nada. Pasei Un placer oírte. Nada, moi ben as dúas, eh? Parabéns a ambas, a verdade. Sí, a min tamén. Non sei se temos tempo para algunha cuestioncilla ou nos vamos directamente ao intervalo. Si son breves, sí? Comezamos, estades en fila por diante e despois... Espera que te traigo un micro. Por diante, mismamente. Vale. Pois era simplemente facer mención ás mulleres asesinadas, ás indíxenas asesinadas en defensa da terra. Me refiro pola exposición que fixeches, eu creo que é un dato moi importante, porque empezaron con un 23% de mulleres asesinadas na totalidade no 2017 de 223 persoas, e esa cifra cada día está aumentando máis. Está aumentando sobre todo agora en Brasil tamén, polo tema do Amazonas e polo tema de quen está dirixindo Brasil, no? Ou de quen está en representación. E eu creo que é importante falar dese tema. Moitas veces se está descubrindo que as persoas que asesinan son persoal militares ou da policía ou de corpos de seguridade, co cal o problema está aí e vai a seguir medrando se non actuamos de algunha, vamos, se non se actúa internacionalmente de algún xeito, que non ten trazas, e era simplemente comentalo. Moi ben. Sobre ese tema. Queres falar? Un apunte, unha información sobre ese tema. Sí. Cando fixemos a xornada de mulleres rurais con perspectiva desde América Latina e Galicia, que estivo tamén a nosa compañera Rosa, hubo unha intervención de Carmen Álvarez Baso desde Centroamérica, na que fixo referencia precisamente, non exactamente eso que estás a dicir, pero sí ten a ver coa violencia estructural a maiores das mulleres dos entornos rurais, concretamente neses países onde ademais foron parte das guerrillas, non son chamadas a participar nos procesos de paz, ninguén computa esas baixas e forma parte da unha desestructuración social importante. A min, personalmente, agradezo moito a túa intervención, porque nesas conclusións que vamos facer, teríamos que ter en conta as que xa fixemos das de mulleres rurais e desde a nosa comisión ocuparnos tamén deste segmento de poboación de mulleres rurais que xa ven por segunda vez á nosa casa. Moitísimas gracias. Bueno, perdón, eh. Xornadas, as podedes, os materiais das xornadas, os relatorios, os podes consultar na web do CEDIF. Hola, bueno, o meu nome é Luisa Muñoz e son compañeira de Ana Cabana, profesora titular tamén do Departamento de Historia, pero no campus de Santiago. E, bueno, quería facer unha pregunta a profesora, perdón, Ángeles, perdón, que son moi mala para os nomes, sinto. Bueno, non, si, que si existen, si tú ves como, bueno, como decías que os estudios estaban feitos un pouco para Latinoamérica, arredor destas mulleres indíxenas, si existen diferencias entre comunidades indíxenas, pois, por exemplo, México, Panamá, Perú, no sentido, sobre todo, en relación á formación, á educación, aquelo que lles permita ás mulleres realmente que non se apropien do seu valor engadido, pois eso, empresas multinacionais ou non, senón que realmente as formen para que se poidan defender, non? Porque polo que eu vexo, aínda que as tasas de escolarización e alfabetización son elevadas en grupos de curta edad, bueno, nos nenos e tamén nos adolescentes, é dicir, o que é a educación obligatoria, logo parece que non hai formación continuada de adultos, non? E que as actividades, pois, elas comezan moi pronto a traballar, ao redor dos 12 anos se mide esa actividade, non como acontecería aquí no século XIX. Entón, bueno, si podes decir algo con respecto a esto. E logo, pois con Ana, que me encantou tamén, bueno, encantáronme as dúas exposicións, por suposto, como a primeira, solamente facer un pequeno comentario sobre ese, xustamente o valor que dentro das familias do rural galego, pois a muller desenvolveu, e que non hai estudios efectivamente feitos, desa aportación que tú decías, pois por exemplo as nenas que van coller as piñas ou, bueno, ou efectivamente pois labores, pois máis de labranza ou pastoreo, etcétera. Non hai medición desa contribución, que claro non é monetaria, entón é moi complicado reconstruíla, pero sí hai algúns estudios para mediados do século XIX moi bonitos, no que se reconstrúen uns cantos orzamentos familiares e que, bueno, evidentemente, si para familias campesiñas, unha xustamente de Lugo, da zona de Chantada, e logo hai tamén para Cantabria, e aí se ve moi claramente esa aportación en termos de horas de traballo. En termos de horas de traballo, as mulleres, non teño na cabeza exactamente o dato, pero imagínate, se os homes pois facían a semana 120 horas de traballo, pois ás mulleres se lles imputa casi 300. O cal quere decir que, bueno, unha aportación, hai moi pouco, non hai estudios sobre isto, pero Estes que hai de mediados do XIX realmente pois son relevantes porque aí se ve cales eran as horas do traballo da muller, non? O traballo doméstico non remunerado, o traballo a xornal no campo e outras tarefas como podía ser pois as manufacturas, que logo se falará do liño, e estou moi interesada tamén en ver isto porque era a nosa manufactura tamén rural, que en esas familias rurales do século XIX, de mediados do XIX, bueno, XVIII e XIX, foi moi importante esa aportación de mulleres e nenas, non? Entón, bueno, nada, facer este comentario porque, bueno, os temas son superinteresantes. Moitas gracias. Bueno, muchas gracias. Muy oportuno lo que habéis comentado. En el primer caso no me centré en ello porque tenía un foco diferente en mi intervención, pero no cabe duda que hay una violencia estructural por el dominio del territorio en toda la región de América Latina y Caribe donde hay población indígena. Y eso tiene que ver efectivamente con dos cosmovisiones, o sea, una que tiene que ver con la protección y los derechos de la tierra, y otra tiene que ver con el expolio para generar actividades productivas de distinto signo. Una de las cuales no solo tiene que ver con lo que está pasando en Brasil, por ejemplo, bueno, que de hecho a Bolsonaro le acaban de hacer una denuncia internacional, sino que también tiene que ver, por ejemplo, con los cárteles de la droga, que están entrando de una manera muy importante en los territorios, y indudablemente esa batalla por el dominio de la tierra es una batalla absolutamente brutal. Pero hay más, o sea, hay otro tipo de violencia más invisible que tiene que ver con lo que sí he comentado, y es no se hace políticas públicas económicas en los territorios indígenas. Y eso también tiene que ver con que es una manera de hacer luz de gas para que se vayan yendo, los territorios se vayan desocupando y entonces se justifique otros usos del territorio. O sea, el tema del dominio de los territorios indígenas indudablemente es ahora un tema absolutamente crítico en América Latina. Pero no cabe duda que también una estrategia importante tendría que ver con retener población en el territorio y población joven en el territorio generando actividad económica sostenible. Porque si eso no sucede, esta violencia estructural va a ir a más, o sea, indudablemente. O sea, ese es un gran tema, ¿no? Respecto al otro que planteaba sobre el tema de educación, hay situaciones muy distintas en la región, en el sentido de que hay algunos países donde han apostado no solo por el acceso a la educación, sino a una educación pertinente culturalmente, que es la educación intercultural bilingüe. Pero la verdad es que son muy pocos. En la mayoría de los casos, la situación que se le da, sobre todo a las mujeres indígenas, donde la deserción escolar femenina es además muy alta, es que accedes a la educación primaria, pero una educación deficiente. Ahora mismo, por ejemplo, en Panamá, todavía no se han recuperado plenamente las clases presenciales. Y conocemos niñas rurales indígenas que dan clases por WhatsApp, sin conocer a sus compañeros. Eso quiere decir que hay un problema de acceso, hay sobre todo un problema de calidad educativa y hay un problema de falta de educación intercultural bilingüe que permita que esa educación además sea pertinente culturalmente. Y aunque hay diferencias entre países, todavía ese tema no está realmente resuelto y no se ha hecho una apuesta decidida. Y eso lleva finalmente a las dificultades de acceso a la educación superior. Ese es el gran problema, porque aunque tú estés en una educación regular, de mala calidad, no pertinente culturalmente, normalmente las posibilidades de acceso a educación superior, incluso de tener becas, depende de que tú tengas, por ejemplo, unas notas de excelencia. Y claro, una niña indígena, un niño indígena que ha sido discriminado en su educación, aunque haya accedido, luego es muy difícil que pueda competir por excelencia, por ejemplo, para acceder a una beca de educación superior. Y entonces hay países donde se están abordando de manera más integral toda esta cadena que tiene que ver con la educación desde la básica a la superior en cuanto a acceso, calidad, pertinencia cultural y excelencia, pero en general es un tema donde hay muchísimo rezago, ¿no? Non, eu moi rápido, porque era un comentario co que non podo estar máis de acordo, non? Certamente, visibilizar as mulleres na historia é moi difícil en calquera ámbito, e no mundo rural máis, non? Porque están absolutamente invisibilizadas na maior parte das fontes, non? E esas fontes son sempre fontes de ollos alleos que miran para elas, entonces tamén sempre dan unha percepción hasta que punto realista, como a calquera fonte histórica, non? E o que está claro é que cada vez hai esta metodoloxía que comentabas, que é a de horas de traballo, computación de horas de traballo, conocía eses traballos tamén. Outro feito en Granada para Montefrío, Inmaculada Villa traballou sobre as horas dedicadas polas mulleres ao traballo fora e dentro da casa, e tamén as horas que salen son increíbles, e é unha investigadora tamén no CONICET en Argentina que o fai sobre cando se introduciu a muxidura mecánica, digamos así, as ordeñadoras no mundo rural, nunha parte do mundo rural argentino, no que a vocación gandeira de leite é importante e que supuxo eso para as mulleres en horas de traballo, non? Está claro que hai que implementar metodoloxías que nos permitan ver de algunha maneira, non? Neste sentido, eu creo que o futuro ten moito interés o que fai a economía feminista, non? Como busca alternativas de estudio, as tradicionais, da historia económica tradicional, para visibilizar o papel das mulleres, non? Alí donde é moi difícil, non? Países donde as estadísticas oficiais non chegan a visibilizalas, ou incluso mirando para atrás. Entonces aí hai toda unha posibilidade de estudio que se abre para séculos, pero bueno, para o XX temos algo moi interesante tamén, que é a historia oral, é dicir, a memoria desas propias mulleres, non? Que aínda estamos a tempo de recoller. Moi ben, moitas grazas. Pois quizás vamos a facer un intervalo para un cafeciño, airear a cabeza, até as 12, 12:05. Hai un baño abaixo, na planta baixa, hai unha serie de baño, creo que hai unha máquina de café tamén. Vale, temos baño, auga, café.